Boas noites. O presidente do PP galego e da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, participou esta tarde na presentación da candidatura dos populares á alcaldía de Lugo que encabeza Jaime Castiñeira. Durante este acto, Núñez Feijóo asegurou que con Castiñeira é posible o cambio que precisa a cidade despois de moitos anos nos que as intervencións xudiciais e as polémicas foron as protagonistas co goberno socialista. Nesta liña tamén incidiu o candidato e voceiro municipal popular. Para Castiñeira, este é o momento de darlle un cambio para mellor a Lugo. Dixo ademais que os lucenses merecen xa unha cidade con oportunidades. Amigos, quixera mandar simplemente unha mensaxe que non vai contra ninguén, senón que vai a favor de Lugo. É posible e é necesario un cambio en Lugo. O vimos durante os últimos anos, o estuvemos vendo o que pasou. Fomos récords en malas noticias nos últimos 4 anos e eu creo que en Lugo é necesario que empecen noticias distintas, políticas distintas, personas distintas. Amigos, estamos preto do cambio, efectivamente. Estamos preto de iniciar unha nova etapa. Estamos preto de volver á normalidade ao Concello de Lugo. Lugo precisa de un cambio radical. Necesita claramente un goberno honrado, con ilusión, con ganas de traballar e cun equipo capaz de poder leválo a cabo ese traballo. Levamos 16 anos con un goberno de Orozco. Os últimos 4, se os anteriores foron malos, os últimos 4 mellor non falar deles. Entre os xulgados e a folga de basura nin se sabe cal escoller. E agora quere 4 máis. Pois eu digo-vos unha cousa. Se en 4 anos, se en 16 anos non foi capaz de poñer en marcha o seu proxecto, como pode pedir 4 anos máis para facer o que non foi capaz de facer nesos 16 anos? Temos a obligación todos os lucenses de non darlle esa oportunidade. E esa non lla vamos a dar porque o 24 de maio vamos a ganar o Partido Popular e vamos a demostrar, esta vez non vai ser por 400 votos, senón que vai ser 400 votos máis dos necesarios pos 13 concejales para ter a maioría absoluta. Seguimos en clave electoral. Hoxe o alcalde de Lugo e candidato do PSOE á reelección na cidade, José López Orozco, achegouse ata o barrio da Residencia. Ali López Orozco queixouse de que a Xunta de Galicia incumpriu os seus compromisos co vello edificio do hospital. O socialista propón que se dedique a un PAC e a unha residencia pública para maiores. Estamos aquí ante outro incumprimento do goberno do señor Feijóo, axudado polo señor Castiñeira, ca cidade de Lugo. No seu día, cando se cambiou de ubicación o hospital, prometeron que aquí habería pois un PAC, que habería un laboratorio de referencia galega, e que habería pois moitos servicios para darlle a este barrio as dotacións que polo cambio do hospital, que era necesario, facía falta. Dixeron despois, e é unha cousa que repite o señor Castiñeira en moitas ocasións, que tiñan uns informes acerca de que non servían os edificios, que tiñan problemas, cousa que desconocemos totalmente. Nós queremos saber, conocer esos informes, saber quen fixo esos informes, saber canto costaron esos informes e que din os informes. No plan xeral está moi claro o que é este espazo. Unha dotación. Quero dicirlles a ustedes que o 21%, máis do 21% da poboación do noso concello, só do noso concello, sin pensar nos concellos dos arredores, temos máis de 65 anos. E que desde o ano 1977 non se construye en Lugo ningunha residencia pública. E repito, e suliño o de público. Polo tanto, aí está a nosa proposta. Que necesita este barrio? Necesita un PAC e necesita unha residencia pública para asistidos e para non asistidos.
Esta proposta de López Orozco xa atopou resposta no candidato popular á alcaldía. Jaime Castiñeira di que se Orozco quere un PAC no edificio da vella residencia, primeiro tería que pechar o de Fingoi. Para facer ali un PAC había que cerrar o PAC de Fingoi, non sei se o señor Orozco está por esa labor. Nosotros non estamos pola labor de cerrar un PAC que está funcionando. E o que sí queremos para ali está en estudio xa, é o desdoblamento do centro en este momento do ambulatorio da Milagrosa de Río Ser. E iso, o que queremos é que vayan para ali unha parte dos médicos. En este momento está o edificio de enfermería, xa hai as unidades de psiquiatría. Queremos que se complete a parte sanitaria con un centro de salud no barrio de residencia, e o noso proxecto é moi claro para aquela zona. É a Comisaría de Policía Nacional. A nosa idea, ojalá se cumpla, é completar con servicios sanitarios a parte hacia o edificio da antigua Escola de Enfermería e onde está aquela zona, o materno que fora a comisaría, tirar o edificio de hospitalización e facer unha zona verde e un parque para os veciños onde é o vello o edificio de hospitalización. O persoal de Correos comezou hoxe novas mobilizacións en protesta contra a destrucción de empregos e contra as decisións do Goberno central que lles afectan directamente, como a paralización da negociación do convenio colectivo. Denunciaron que a nivel nacional xa se destruíron máis de 15.500 postos de traballo, dos que 105 foron na provincia. O vindeiro luns levarán a cabo unha folga xeral no reparto postal e novas mobilizacións. Volvemos a iniciar un período de movilizacións porque tanto a empresa como SEPI como o Goberno nos deixan de lado e levamos un ano e medio co convenio denunciado, concretamente denunciáramos en noviembre de 2013 e a empresa non move ficha, SEPI tampouco e Facenda tampouco, co cual cada vez se deteriora máis o servicio público na maioría de España e sobre todo no rural e nas grandes urbes non se está garantizando o reparto todos os días, os 5 días á semana, e é un dos motivos que, se é o único servicio público que de momento non diferencia nin a ricos, nin a pobres, nin a vellos, nin a xóvenes, temos que seguir apostando por eso. De aí que o motivo principal da movilización é que se suprimiron 15.500 postos de traballo e esos 15.500 postos de traballo repercuten nas cargas dos demais compañeiros. Se a isto lle engadimos de que hai menos contratación, temos o salario conxelado desde o Goberno Zapatero, nos denegan asuntos propios, as vacacións casi as temos que negociar coa empresa, etcétera, as condicións de traballo non son as axeitadas, entonces de aí que iniciemos esta campaña de movilizacións e de presión tanto a empresa como para o Goberno a ver se se dignan xa a reanudar o que é a conversación do convenio. 15.500 postos de traballo son a nivel nacional, concretamente aquí en Lugo, nos últimos 4 anos se levan amortizados 105 postos de traballo. Iniciamos con un paro parcial de 2 horas, as 2 últimas horas da mañá, as 2 primeiras do turno de tarde. O día 4, luns, hai folga xeral en todo o Estado convocada e despois o día 14 hai folga xeral, hai un paro convocado de 2 horas tamén, o día 15 folga xeral e despois o 21 paro e o 22 folga xeral. O sistema ahora xera queixas entre os lucenses que en moitas ocasións se sinten perseguidos polos controladores. No último programa de Lugo a Debate, que se emite hoxe despois deste informativo, falaremos deste sistema e do seu mantemento ou eliminación. Neste debate contaremos co presidente da Federación de Asociacións de Veciños, Jesús Vázquez, co presidente da Federación Galega de Comercio, José María Seijas, e co presidente de Lugo Centrum, José Luis Pérez.
Ribeira Sacra, Breogán e Palencia mídense mañá nun encontro crucial para ambos. O que gañe seguirá na loita polo ascenso, mentres que o que perda pechará a temporada. Un encontro que ademais chega envolto en polémica polas declaracións cruzadas en Lugo e Palencia pola dureza coa que se empregan ambos equipos. Igual lo que hicieron primero fue alguna gente de allí calentar primero a Lezcano y pues que Lezcano pues igual se calentó. No era mi intención, de hecho creo que el que haya escuchado la rueda de prensa creo que en todo momento habló de que el error es nuestro, ellos hacen bien. De hecho coincido mucho en lo que dice Lezcano en que me gustan los equipos duros y por eso dije que Palencia había sido justo vencedor porque fue muchísimo más duro que nosotros. Nosotros no supimos contrarrestar esa dureza, ni leerla, ni ejecutarla, ni pararla. Bueno, el que me conozca sabe que no es mi estilo. Estilo de juego así sucio. No estoy calentando el partido, pero bueno, es una obviedad. A nosotros no nos favorece. Nosotros no tenemos jugadores muy experimentados, no tenemos jugadores excesivamente duros. Bueno, de hecho, pues repito, el que haya visto partido pues verá como algunos jugadores nuestros pues pican o un empujoncito y hay jugadores de ellos que fingen. Pues, son más listos, más veteranos, esa experiencia, al final lo que decía Dani, eso cuenta. Y nosotros tenemos que pagar ese peaje que ojo, ya pagamos en el partido de Valladolid, porque como lo dijo en la rueda de prensa por Fifisac, aquí es playoff casi, ya vale todo. Y hay las últimas tres faltas, pues es para verlas. Y se nos escapa el partido porque no tenemos esa experiencia. Pues ayer pues lo mismo, se nos vuelve a escapar el partido en 3 minutos porque no tenemos la experiencia de saber atacar cuando ellos son extremadamente duros. A lo mejor nos tendremos que tirar como ellos, no lo sé. Pero esa pillería que tienen jugadores como los suyos experimentados para aprender a hacer esas cosas, incluso para ganarte el respeto pues de la liga, pues tiene su tiempo. Nosotros creo que nos interesa otro tipo de partido, como el que se vio en el primero, en el cual pues creo que predomina más el baloncesto, ¿no? Es que yo sigo manteniendo que Palencia juega mejor en Lugo que jugó ayer. O sea, y pierden, pero yo creo que Palencia juega mejor en el primer partido que en el segundo. Y aún así pues nosotros pues creo que tenemos que intentar evadirnos de todo eso, obviamente también no dejarnos pasar por encima ni que nos traten de tontos, pero igualar ese nivel de dureza dentro de lo posible, pero sobre todo hablar única y exclusivamente de baloncesto, que es lo que pasó en el primer partido, y ahí es donde nosotros nos sentimos cómodos, cuando el equipo está centrado. Dez concertos, un espectáculo de danza e un festival internacional de órgano. Isto é todo o que trae consigo a Semana da Música do Corpus de Lugo, que terá lugar entre os días 22 de maio e 12 de xuño. O festival comeza o día 22 de maio con un xa clásico nos últimos anos do festival. O concerto inaugural será a cargo da Real Filarmonía de Galicia, en este caso con un músico excepcional como solista, que é Pascual Martínez Forteza. Só poñervos un titular, que é o único músico español que desde o ano 2001 é o único en toda a historia que forma parte da Orquesta Filarmónica de Nova York. O clarinetista titular da Orquesta Filarmónica de Nova York, aparte da súa carreira como solista, forma parte desta orquesta. Xa digo, o único músico español en toda a historia que forma parte desta orquesta. Virá Lugo interpretando dous concertos para clarinete e orquesta, e dirixido, ademais, a orquesta por Carlos Domínguez Nieto, que, aínda que non vos sonará moito, é un dos directores españois máis prestixiosos neste momento. Toda a súa carreira fixo en Alemania, leva vivindo en Alemania 20 anos, foi director da Ópera de Cámara de Múnich, neste momento é director do Teatro da Ópera de Eisenach. En España dirixe contadas ocasións, neste caso ven dirixir a Real Filarmonía con este programa, xa vos digo, nun concerto con un grandísimo solista e con un grandísimo director. Gostaríame resaltar que neste concerto interpretarán unha obra de Julián Bautista, un compositor tampouco moi coñecido en España porque marchou na Guerra Civil exiliado, fixo toda a súa carreira en Bos Aires, en Argentina,
moi coñecido, ten máis de 40 ou 50 bandas sonoras de películas de cine argentinas. Isto foi todo por hoxe, deixámonos agora coa exposición de Álvaro de la Vega, que se pode ver na Galería Clérigos e despois co programa Lugo a Debate, no seu último programa, no seu último episodio desta temporada, no que falaremos sobre a hora. Voltaremos ademais o vindeiro luns, xa que mañá é festivo. Se poden, desfruten da ponte. Boas noites.